Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana xa ven, imos cociñar ás portas da Festa da Anguía de Valga. Organizamos aquí un show cooking con elas, con Rocío e con Coque do espazo gastronómico Indo e Vindo. Tamén estará aquí connosco a actriz e guionista Ángela Andrada e con Cristian Silva e Carlos Rey falaremos da farsa do carril. Ademais, estaremos, por exemplo, na Festa dos Produtos do Mar de Illa de Arousa ou na auga de Vila García. Benvidos e benvidas ao Verán Verán, comezamos. Bueno, pois si, a Anguía vai ser unha das protagonistas deste Verán Verán porque estamos ás portas da súa festa no Concello de Valga, así que nós aquí no programa aproveitamos para organizar un show cooking e o facemos con Rocío Garrido e con Coque Fariña do espazo gastronómico Indo e Vindo. Moi boas, benvidas ao Verán Verán. Vides xa preparadas, non? Sí, Estamos xa preparadísimos para... Vimos acompañadas. E vedes moi ben acompañadas dun produto que, bueno, moi coñecido en Valga, dalle moitísima zona tamén ao Concello de Valga, e un produto que ademais, bueno, ten moitos seareiros, pero tamén moitos detractores porque hai moitísima xente que non se atreve con ela. Por qué? Por que hai tanta xente que non se atreve a probar a anguía? Eu creo que a veces é un pouquiño de cuestión cultural ou que estamos acostumados a comer na casa dende pequeniños, pero bueno, cada vez vemos que máis xente se anima e sobre todo os nenos, non? Nos facemos un show cooking pos nenos, os nenos cociñan anguía e dá gusto velos comer anguía, entonces son os próximos consumidores. Agora nos poñemos xa mans a obra a preparar estas anguías, pero claro, para aquelas persoas que non a probaron nunca, a que nos recorda o seu sabor? A vos, por exemplo, a que vos venga á mente? É un peixe, pero ten un sabor moi fuerte. Entón, nós o que intentamos é condimentalo moito, e tratalo con cariño. Temos unha maneira moi especial de cociñalo, que imos a amosarche aquí como é, para intentar fusionala con un montón de platos distintos. Aquí suélese comer en empanada, frita ou guisada. E nós damoslle unha volta e pensamos que a anguía pode casar con case todo. Pois, se os parece, comezamos entón. Temos aquí xa estas dúas anguías, son un tamaño pequerrecho, eu pensaba que me iba a asustar con unha anguía de 2 metros, pero non é o caso. Así que vos, cando recibides o produto no espazo gastronómico Indo e Vindo, chegavos así o produto e agora é cando temos que comezar a preparala, así que eu poñome a traballar onde vos me digades. Comezamos entón. Pois nada, o primeiro que vamos a facer é quitarlle a espiña. Si a fósemos a comer frita, pois normalmente cortase en trociños, se fríe así, pero bueno, neste caso vamos a tratala un pouquiño e vamos a desespiñala como facemos normalmente con calquer peixe. Buscamos, neste caso, a espiña e sabes ese Eu vou te imitando. Vale. O famoso ronqueo dos atúns, de cando cortamos o bonito, este que fai este corte, este son de que estamos rompendo, non? A espiña. Nada, é simplemente guiámonos o longo de toda a anguila. O longo de toda? De toda a espiña. Vale. Despois vai nos ser máis fácil cando cheguemos á parte da cola, neste caso vámola... Está dura, Sí, a cortar para outra preparación. Igual é máis fácil. Máis co pequeno, veña. Sí. Tipo, podémoslo facer tipo... Hai varias técnicas. Hai xente que lle gusta, por exemplo, facelo co pequeno e despois, unha vez que temos aquí, tratamos como calquer peixe e vamos desespiñando, ou incluso un truco para a casa, para os menos iniciados. Collemos a tixeira e enseguida o facemos. Vale, isto tiña que cortalo. Aquí temos... Lévate moita ventaxa xa. Non xa? Será que ten algo de práctica máis que a mí? Pero bueno, eu vouche deixar a tesoura e a temos. Vale.
A ver, teño aquí a Mira, outra vez. Coque mirándome Sí, de reollo. Si non apoyamos, mira, Vale, Está facendo unha escabechina. apoyámonos empezamos ben. e ahora, Vale, e agora no outro sentido, cortamos. tiro dende aquí, entón. Ou Claro. pollo dende aquí. Podes ir desde aquí, vas, mira, Vale. notas, co dedo vas notando Sí. e vaille dando. Mira, vas Pero facendo meto o unha S, coitelo deste sí. lado. Claro, vas lle dando, Vale. notando, tes que ir un pouco por un lado, outro pouco por outro, para ir afrouxando toda a espiña. Vale, vale. Si non a tesoura, Sí, Como truco non. para Sí, porque a empezar, xente na casa normalmente, visto, prepara, como decíamos antes, o método tradicional que é mantendo, non, Sí, a espiña, facendo un pouco as lascas, non, da anguía, pero sen quitarlle a espiña, Claro, porque isto realmente non sei se valerá para moito, non? Nada, o que é a espiña vámola... E que é unha carne dura, é unha carne... É unha carne dura, además ten como grasa, tiraría como unha carne con moita infiltración de grasa que cando estás cortando se quedan E agora nas ti. mans. Notas nos dedos, Nos dedos, están como se mollaras en aceite. aceitosos. Sí. Vale, ahora tiro. O que? No, ahora metemos o coitelo por debaixo. Bueno, eso veña, dallo ti que despois teño que seguir co programa. Non vai a ser que non poida... Que ir afrouxando toda a Temos- espiña. Metemos o corte, si é máis fácil, separamos así e unha vez que temos, Ah, mellor claro. o coitelo grande que senón vamos a deixar os dedos. E agora facemos unha S. O coitelo para un lado e a anguía para outro. Vamos así. Entonces, ves que se vai separando. Dependendo se eres zurdo ou diestro, pues hacia un lado, hacia outro. A mí gustame hacia este lado. Bueno, vos no espazo gastronómico en Indo e Vindo, que temos que dicir que está no concello de Cambados, preparades así, non, as anguías, é dicir, Sí. vos cando recibides o produto é así como Sí, sí. as preparades para despois ir facendo os distintos menús que tedes no establecemento, non? Sí, nos recibimos as caixas así de anguila, Aí está. poñémonos unha tarde os tres, que faltan os fran Sí. hoxe, que quedou facendo Preparando isto anguías, non? precisamente, pois poñémonos, facemos os filetiños así, envasámolos ao vacío e cociñámolas a baixa temperatura, 15 minutos a 64 grados. Conxelamos e a partir de aí traballamos, facemos todas as Un recetas. produto, polo tanto, que se pode conxelar, non? Sí, Que hai sí, moita xente que lle ten perfectamente. certas dúbidas a conxelar peixe fresco que, neste caso, preparades e despois conxelades para despois Sí, sí, ir aproveitando cando precisades, non? Claro, además noso que conseguimos facendo esta primeira cocción tan suave é que despois quede con a textura ideal para engadir a calquera outro plato a última hora. Ti fas un guiso de curry, por exemplo, que facemos con garbanzos ou con fabas, e cando xa está o guiso feito, botámoslle por riba a anguía e queda un curry de anguía. Tempere, xa está. Bueno, por certo, estamos falando do espazo gastronómico de Indo e Vindo, contádenos un pouquiño que ofrecedes dentro do voso proxecto. Nos aí o que ofrecemos son experiencias gastronómicas. Non é un restaurante ao uso, non hai unha carta, hai días con carta, pero non sempre. Non sei o que todo o que se che poda ocurrir a nivel gastronómico, as últimas tendencias que están habendo por outras partes, as traemos ao local. Entonces, pues un día temos un local para catas de viño maridaxe con un sommelier. Os xoves facemos tardeos, ves a tomar unha consumición, unha bebida cunha tapa diferente, tapas sempre de autor. Os venres facemos os venres temáticos, os planazos, dicir, que convertimos, un día estamos na India, outro día estamos en México, outro día pois comida tailandesa. Todo iso vai cambiando. Os domingos facemos brunch, merendas, e despois, tamén para eventos privados. É dicir, unha nova volta, digamos, ao concepto que entendemos, non, de restaurante, por exemplo, non? A xente sorprendese moito porque cada vez que ven esta Está semana diferente. está decorado dunha maneira, para a seguinte xa está doutra, é un espacio que se move moito, Claro. móvese moitísimo. Decir que traballamos con programación mensual, que a finales de mes anunciamos en redes toda a programación do mes seguinte. Entón, a xente, en canto publicamos, xa empeza a chamar e reservar. Claro, iso vos ia preguntar, non? A resposta da xente, que moitas veces pois xa estamos quizáis un pouco aburridos de facer sempre o mesmo, supoño que, polo que nos está descontando, a resposta da xente é moi boa porque ten ganas tamén de vivir novas experiencias, neste caso gastronómicas, non? Sí, sobre todo porque é distinto. Claro, e pois incluso facemos talleres de cociña, tanto show cookies como moitas veces os metemos con nos na cociña a cociñar nunha cociña profesional, non? Para que vexan como é o noso traballo día a día. E con que tipo de produtos
produtos? Temos, por exemplo, a anguía, pero con que outros produtos vos sentides cómodos traballando? Cales son os pratos que máis vos gusta preparar? A ver, gustanos moito usar o produto local. O produto galego é maravilloso, entón tiramos de aí. Pero somos moi de investigar e de xogar, entón usamos moita especie exótica, moito zatal, ras al hanout, cousas así que nos encantan. A mezcla vai nos funcionando moi ben. Sí, sí, cociña fusión, pero sempre o produto principal sempre vai ser algún produto galego e sobre todo produtos a veces menos descoñecidos que traballamos de mar, como poden ser peixes de descartes ou mariscos e os adaptamos, os traemos, máis que nada para que a xente tamén os coñezca. Bueno, pois creo que xa temos non estas dúas anguías listas, unha quedou un pouco máis xeitosa que a outra. Falando de anguías, claro, estivestes durante todo este mes de agosto no Concello de Valga, a tope, teño por aquí o programa do agosto gastronómico do Concello de Valga, no que se ofreceron diferentes show cookings precisamente con Bosco, amosando o voso traballo e con dous protagonistas claros, non? Neste caso, a anguía e, por suposto, a outra pata da festa que é a caña, non? Sí. Contádnos un poquinho como foron estas demostracións ao vivo no Concello de Valga. Bueno, decir que está sendo un mes moi intenso porque non paramos, pero eso, fixemos varios show cookings, fixemos pratos con anguía, pratos con caña, que a caña tamén se come, que non é só bebela. Fixemos, bueno, show cookings cos nenos, e fixemos... fixemos o Anguía Chef, que foi divertidísimo. Enfrentamos, neste caso, pedíamos un equipo por cada parroquia do Concello, pero, bueno, ao final decidironse facer homes contra mulleres, entonces fixemos distintas probas que tiñan, por exemplo, que desespiñar a anguía. E que tales aí? O mellor que... Bueno, de todo. Despois, con esa anguía iban a cociñala, nos dábamos unha receta, tiñan a que cociñar, pero a partir de aí había probas. O que gañaba esa proba, pois ao mellor podíanlle quitar a tarteira ao equipo contrario, entonces claro, o equipo contrario non tiña tarteira para cociñar, entonces iba así, había piques, catas a cegas con ingredientes que despois ao mellor tiñan que meter no plato, fixémoslle un show bastante pipa e ao final con un gañador. Bueno, os acaba de decir Coque, coa caña tamén se cociña, non só se debe, aí quedo con ese titular, contame como se pode cociñar neste caso a caña de Valga. Pois mira, o que nos fixemos pois foi, fixemos un menú completo, empezamos cunha ensalada, un peixe, unha carne e un postre, e utilizamos a caña, os tipos todos de caña en todos os platos. No primeiro plato, que era a ensalada, era unha ensalada con base de leituga, despois levaba unha mistura de aguacate, mango, cebola, tomate, todo aliñado, uns gambóns que salteamos en caña e para rematar fixemos unha xelatina coa caña e puxemos uns dados da xelatina. Despois o peixe que iba marinado tamén. En caña, iba curado en auga de mar e despois nunha mistura de caña, que eso despois iba sopleteado, cortado tipo sashimi, acompañado dunhas algas, en caso unha salada de wakame, cunhas perlas, cun falso caviar de aguardente, de caña blanca. Bueno, pois dende logo moitas propostas aí en Valga e esa festa, por suposto, que estamos xa celebrando aquí tamén no Verán, dirán os nosos espectadores, esta xente veo aquí só a preparar dúas anguías e non van facer nada máis, pois claro que imos facer máis cousas, imos facer unha samosa e tamén unha croqueta deconstruída, pero vai ser de contado, ímonos preparar, porque agora imos marchar ata un espazo onde os protagonistas son os produtos en lata, porque tamén son un produto, verdade, de moitísima calidade, máis aquí como non nas Rías Baixas. Na seguinte reportaxe estivemos con Pepe Solla, que ofreceu un show cooking aquí no Concello de Sanxenxo, aproveitando a inauguración dun espazo gourmet. Perdona, mira, este evento, ¿dónde es este evento? Nada, es aquí justo en Sanxenxo, estamos justo enfrente de Frinxa, que vamos a tener pues un evento con Pepe Solla, que tiene una estrella Michelin, y nada, va a hacer unas tapitas él mismo aquí en persona, entre las que se pueden encontrar de navajas, zamburiñas y demás, las va a hacer él mismo de manera gratuita para presentar y promocionar esta tienda, un poco como con su esencia de esa estrella Michelin.
Todo con productos enlatados. Sí, claro, todo productos enlatados, pero de gran calidad, que él mismo representa también en sus platos en demás restaurantes, etc. Bueno, estamos aquí con Pepe Solla, contanos un poquinho pois, o menú de hoxe, vamos. Bueno, hoxe, aparte de latas o natural, tal cual abertas e consumidas, que son maravillosas, tamén se poden facer pratiños. Neste caso fixemos dúas tapas, unha en sí, en base é unha ensaladilla, pero na que mezclamos navalla, ligamos tamén con un pouco de emulsión que facemos a base de navalla, en riba ten as flores comestibles, estamos en pleno verán, se envolve todo na folla de xixo para que podas coller e comer así de bocado, que sea fácil. Por outro lado, temos aquí un hummus feito a base de garbanzo, tamén con punto cítrico, gustanos sempre dar un puntiño de acidez, incluso picante. Os soportamos un poquinho de pan e en riba zamburiñas guisadas, que collelas e abrilas e poñelas directamente, son xa cociñadas, rematamos con un pouco de cilantro e lima. Dous bocadillos así frescos, que se digo para amosar tamén un pouco a versatilidade que pode ter os demás conservas, non só abrir, que están riquísimas, sino utilizar as cousas tamén. Que tamén o produto o ser natural, o ser bo daqui. Por suposto, claro, sempre máis fácil. Parte de que está cociñado, eso hai que terlo en conta cando fagamos cousas, o sea, non recociñedes, ou hai que incorporar ao final, ou como elemento adicional, sempre, pero partindo de que está o produto, está ben feito, está cociñado, entonces temos que engadirlle os líquidos de cobertura, tamén son moi interesantes, vale? Incluso a auga propia das navallas ou dos berberechos ou das ameixas e tal, son caldos maravillosos, os escabeches do mexilón pode aliñar unha ensalada, é dicir, ten moita versatilidade, pero aproveitar todo da lata, vale? Trátase de eso. Bueno, cuéntame un poquinho qué te está pareciendo esta experiencia. Pues la verdad que muy interesante, está todo muy bueno y muy bien. Me parece que está también el precio es muy asequible, o sea que y mucha variedad. Y de todo lo que probaste hasta ahora, ¿qué es lo que más? Pues yo creo que me han gustado mucho las zamburiñas, estaban muy buenas y los mejillones en escabeche muy ricos también, sí. ¿Qué es lo que más destacas? ¿Lo que más te gustó? La ensaladilla navajas. ¿De acuerdo también? Sí, la ensaladilla. A mí me gustó mucho. Muy buena, la verdad es que acabamos de llegar y está muy bien. Y con poco, ¿no? Sí, un poco picante, pero está bien. Lo que hemos probado, muy bueno. ¿Sí? La ensaladilla estaba un poquito picante, pero nos ha gustado. Hubo una ahí de zamburiñas, tenía una y un toque de cilantro, limón, vamos, bastante buenas. Vamos, que se ve que las conservas están muy bien logradas. Y el marisco, aparte, es de primera calidad. A ver, que estamos en Galicia, imposible que no, faltaría más, ¿no? de que el marisco no estuviera fenomenal. Pues llevamos 2 conservas de proteínas. Proteínas, de salmón muy bonito. Zamburiñas al ajillo, zamburiñas normal y lo que es la ventresca que nos ha convencido aquí este chico que debe estar exquisita. Bueno, pois nada, continuamos neste show cooking da Anguía coas compañeiras do espazo gastronómico Indo e Vindo. Antes xa preparamos as anguías e agora pois imos cociñar con elas. O primeiro que imos facer, a ver. Imos facer unhas samosas. Unhas samosas que é un prato... É un prato indio, son unhas empanadillas. Bueno, que ingredientes precisamos? A ver. Mira, ao principal, bueno, anguila. Anguila que xa temos aí preparada, sí. Ímola a amosar, temola preparada. Con un sofrito de verduras. Vale, perfecto. Vale. E temos aí a masa. A masa, que é a masa filo, que é, a ver. Masa filo, masa vale, eu pensaba filo. Que era como unha masa de hojaldre, de follado, que se di bueno, galego. Un hojaldre, pero super fino, vale. Ti vas a facer unha, vouche poñer unha aquí, ven. E che preguntar, esta é a masa? Esta é a masa, que parece papel. Vale, pensei que era papel. No, esa é a masa. É o truco. Esta é a masa.
é super fina e queda Vale, super vai escapar co vento. Vale, mira. A ver, Como seca e super esta que teño aquí rápido. debaixo, esta bueno, sobre este é un anaco. Vale, vale, Un vale. anaco que somos. Vale, Este é masa como papel. fila, Masa filo. filo, Mira. vale. Botamos un pouquiño de aceite, pode ser manteira, aceite, o que queiras. Veña, parto non vai a ser. Sí. Vale. Entón, falábamos de que isto era un prato típico da India, Da e India, neste caso sí. a India hermanada con Valga, non? Perfectamente. Mira. E ahora Que aquí a está ver. o truco. A ver, que xa Doblas vas moi así. rápida. vamos como si estuvieras doblando a roupa así. Perfecto. As toallas, a toalla do bidé. E agora, Más o menos. mira, así, tenche que quedar. Ai, Dios mío, eu cociño ben, Esto fixeron os nenos de Valga, E lle quedaron saleu mellor que a mí, non? quedaronlle perfectas. Bueno, quedou ben, Vale, ben. e agora, mira, para facer o recheo que quede cremoso, Vale. imos engadir un pouquiño de queixo crema. Vale, básico, queixo crema. Sí, que hai en todos os supermercados. Entón, Ou se non o queixo que nos guste. Pensaba que unha era azúa, yogur griego. no, queixo. Tamén nos Non valdría. sei si vale, non? Sí, sí, sí. Bueno. Mira, mezclamos así un pouco. Neste caso, vemos aí a anguía en anacos ben En anacos pequeniños. pequeniños, sí. Como foi preparada? A plancha? Non, Nunha tisola? o que falamos antes, a baixa temperatura, nada, fixemos o Neste caso, sofrito, simplemente con Claro. esa preparación. fixemos non o require sofrito, despois volver a... engadimos, unha vez que estaba o sofrito feito, misturamos todo e listo. xa Vale, está. non vai escapar aí a masa. Mira, xa temos, Vale. entón, mira. Vale, sofrito Aquí. de hecho por aí pemento, algo de cenoria. Sí, isto vai un pouco ao gusto de cada un. Vale. Este leva tomate, cebola, leva un pouco de berenxena. Vale. Canto máis verduras lle engadimos, máis sabor nos vai a dar. Vale, mira, poñemos así, Perfecto. E ahora? E agora aí vai o Atención. momento clave, ¿no? triángulo, Bueno, esto parece fácil. triángulo, A ver, triángulo, vale, seguimos, triángulo. así, así, hasta o final. E agora, mira, Perfecto. facemos A ver. así, E estas masas, porque eu non tiña nin idea nin que existía, son de supermercado, dun supermercado, sí, decir. Sí. O sea, que as atopamos facilmente, Facilmente. no supermercado. que tal por aí? Ben, bueno, Vaime romper Bueno. un pouquiño, pero É bueno. Non como pasa nada. doblar un Creo pañuelo que e un pano. Podemos Sí, ver, podemos perfecto, incluso comparar. Aí está, ¿no? Quedou vale, bastante, e agora, bastante ben. mira, faltaréalle unhas sementes, Vale. que poñemos, mira Temos que por hai aquí, aí, son sí, sementes de de sésamo, collo cos dedos directamente sí, e boto así por riba, algo así. algo así, queda perfecto. Xa que isto vou botar Veña, tamén na claro, túa. Moi Claro. ben, moi ben. Xa que isto me saiu ben, boto tamén por aí. Vale, pois así Aí sería está. facelas todas Vale, e e agora metelas ao forno. o forno o de sempre, temperatura e tempo, claro, que Eh, sea a clave. Depende dos fornos, 180 grados, calor arriba e baixo, se ten ventilador moito millor que máis rápido e con 4 minutos máis ou menos quedan doradiñas. 4 minutos. Sí, Maravilla, é dicir, isto rapidísimo. en 10 minutiños temos Sí. unha cea, un xantar Sí, sí, perfectamente. E Maxia, xa tiña por aí Rocío o forno aí metido, que Ai, non o ven na casa, pero temos aí o forno, claro que Quedan sí. así. E o resultado si esta masa é un pouco como o jalde, non? Tamén Casi medra un é pouquiño. moi Oye, serás crujiente. que colle unha, non? Terás que probar. Sí, que- despois probo, o cando crujiente, rematamos, pero que te probo todo, Pero claro para que que sí. besas o crocante supercrujiente. da... Claro, veña, podemos romper unha Claro, agora para e que se- despois facemos a proba, Claro. rompemos unha para que a xente Mira, vexa. como trisca. Sí, E queda moi cremoso por dentro. e aí está, efectivamente, vese como queda así moi xugosiño. Pois moi, mira, fusionamos. moi boa pinta despois. Fusionamos a anguila de Valga cas samosas indias. Así. Pois a que falas de fusións non sei que tal fusiona isto quizáis con viño, con Martín Codas, que é o noso viño estrela aquí no verán verán. Un Rías Baixas perfectamente. Sí, non? Perfectamente. Bueno, pois xa que falo de Martín Codas, do noso viño preferido aquí no verán verán, imos desconectar un pouco, por suposto, cunha copiña do noso Martín Codas e ademais ímolo facer vivindo un dos momentos únicos que nos ofrecen nesa adega e en concreto na súa maravillosa terraza, falo como non deses xoves de Codas onde se mestura a música, o viño e tamén como non a fermosa paisaxe. Tenía
ganas de venir a esta experiencia, que me habían contado de conciertos con un poco de cata de vino y con muchas ganas de ver y de probar, con muchas ganas. Pois tomar un pouco de viño, comer algo e escutar un poquinho o concerto. Así que veño en compañía e nada, pasar unha boa tarde. Somos amigas, pero bueno, aparte nos juntamos con más gente luego para quedar aquí, para venir. Está entrando ahora mismo la gente, la cola que hay arriba es como siempre espectacular, lo cual nos encanta ver que la gente acude a la terraza con estas ganas de pasarlo bien, que al final es lo que se trata en torno al mundo del vino. La verdad que he venido casi cada año desde que empezaron los shows de Kodax y es una experiencia que me encanta porque une estas vistas que son inmejorables junto con la música y por supuesto el vino. Sempre vimos todos os anos. Varias veces, cando podemos coller as entradas, sí, é moi ben, gustanos moito, o ambiente, o concerto. Ben, solemos vir todos os anos, disfrutando dunha edición máis aquí nun marco incomparable, co ría de fondo e bo viño, así que non se pode pedir máis. Bueno, creo que las vistas que ofrece estas bodegas, las de Martín Kodax, son insuperables. Es decir, tener la posibilidad de ver la ría desde aquí junto con las islas, es que no se puede comparar, esto no se puede comprar en ningún sitio. Fusión musical que fan é un tipo de agrupacións que non hai contas o mellor nos seus propios concertos, entón sempre está ben, aparecen cousas diferentes, cousas novas e se presta para o lugar que é, non? Gústanos a música, gústanos o ambiente e o viño. Pasar un ratito con los amigos, tomando un vino, escuchando buena música y nada, y genial. Algo especial, sobre todo o reencontro con xente que nos juntamos todos os anos. Despois, as vistas que temos, a música e o viño, por suposto. Vimos todos os anos, gustanos moito, o sitio, é o primeiro ano que vimos e non miramos a posta de sol, pero bueno, da igual, miraremos outras cousas. Sí, é o primeiro ano, encantada de estar aquí, que está moi ben, pero é a segunda vez que veño este ano. O paisaje é precioso, o viño que vamos a decir del, non? Que está estupendo, e moi ben, moi ben. Nos da cierta pena que no podamos compartir estos momentos con más gente porque las solicitudes que tenemos sobrepasan con muchísimo el aforo, pero lamentablemente el espacio es el que es y intentamos que por lo menos los que pueden estar pues puedan disfrutar de un momento mágico con la puesta de sol detrás de Rías Baixas y con nuestros vinos en la mano. Moi recomendable. É un sitio precioso que tes unha vista maravillosa, escoitas boa música e bebes un bo viño. Pois nada, última parte xa deste show cooking que estamos organizando aquí no Verán con Indo e Vindo. Agora un prato que xa a min o nome xa me encanta porque os que temos así algunha que outra dificultade gastronómica que chamarlle de construído unha croqueta, pois é garantía de éxito, así que imos alá, temos por aquí Rocío Coque os ingredientes, aquí temos a mestura, por suposto, a anguía manda nesta mestura e un poquinho a esencia do prato que víamos antes, non? Diferente. Sí, é un sofrito, o sofrito que facemos normalmente, o recheo que facemos para calquera croqueta, neste caso con anguía. Verduriñas, ben pochadiñas e a croqueta. Vale, temos por aquí, parece, diría, un pan frito, ¿no? Claro, o pan donde normalmente rebozamos a croqueta. Perfecto, e aquí temos cebola fritida, que tamén suele levar de cebola. E isto supoño que é para despois para decorar. E aquí despois temos a base que sería a bechamel, unha bechamel croqueta, típica, por suposto, pero nós botamos un ingrediente secreto que
e a cortiza do queixo San Simón, Sí. pois infusionamos cando estamos facendo a bechamel para que lle dé ese toque afumadiño e Moi boa me idea. quede moito máis rico. Entonces simplemente sería montar. Vale, croqueta deconstruída nunha copa, Nunha non? copa. Nunha copa que temos aquí, unha destas copas así grandes Bonita, para comer e encher, non? Claro. Vale, pois entón, copa en man, Imos botando ti me dirás, un primeiro par de o recheo. culleres de recheo. Veña, tras o éxito da samosa xa me veño arriba, así que Algo máis que eso, porque eso non chega a nada, eso non? non é unha croqueta galega. Vale, así entendo que ten que quedar máis ou menos como horizontal, non? Perfecto. Facendo capas. Claro, exactamente. Vale. Incluso unha máis, eu Unha máis, botaría, sí. Veña, pois outra máis, coa anguía aí na base da croqueta deconstruída. Agora vamos a Vale, botar o bechamel. como se chama o artiluxo este? Porque cando chegaste dixen, non sei o que. Isto chamase Chino pistón. Chino pistón, pois co chino pistón cárgolle Sí, aquí, así vou está facer aí. aí, Aí, para para que que non o vexa, é vexa simplemente levantar. na casa e simplemente cárgalle para baixo, non? Sí, abre. Ai, que Entonces ben. aí vamos cubrindo toda. Que nos Vale, a bechamel con ese ingrediente segredo de Indo e Vindo. Perfecto, así. Aí, non? Aí Perfecto, xa fun xeneroso de abondo. Veña. E agora vamos a facer como se fora o rebozado. Vamos a botar o pan Primeiro pan, fritido. vou cambiar, coller a culler que corresponde. Aí vai. Así un poquinho por así, encima, así. Algo así. Un poquinho de cebola crocante Veña. para darlle máis crunchy. Cebola. Ui, que me quedou toda aí. Espera que remese un pouquiño, senón... Así. Así está. Ahí E está. agora vamos a acabar con uns brotes. A poñela Brotes bonita. Neste caso son de rúcula e de rabanito vermello. Vale, pois poñemos... Aí xa vemos que isto, a ver, unha bechamel non é moi laboriosa de facer, non, máis ou menos en 10 minutos temola feita. Sí, Isto tamén víamos antes, non? A anguía coas diferentes verduras, que tamén é rapidiño, xa que temos aquí un menú ben sinxelo e ademais sorprendendo aí aos invitados. Rápido, Rápido. non usamos... É moi vistoso. É moi vistoso porque, claro, E posía a copa e... Claro, decir, chama no, a vamos atención. cenar croquetas e aparecemos Con cunha esto así. bandexa cheo destas copas maravillosas, pois claro, a verdade é que chama a atención e na mesa Claro. queda genial. Quedas moi ben. Oye, pois nada, encantados de que viñerades hoxe o verán, de que nos presentasedes pois todo o que fixestes neste agosto gastronómico no Concello de Valga, de falar tamén do voso proxecto de Indo e Vindo, dese espazo gastronómico no Concello de Cambados. Se queredes, podes decir onde nos podemos ver, onde estades localizados no Concello, para que tamén os nosos espectadores pasen por ali facer unha visita. Por suposto, estades todos Sí. convidados. Además estamos nunha rúa moi emblemática de Cambados como é a Rúa Alvariño, número 16, co cal, pois, ali mismo, non? E que nos sigan nas redes sociais, que poñemos todo ali. Bueno, pois o que nos queda é facer a cata final, porque evidentemente isto non vai quedar así, temos que probalo. Vou comezar por aquí. Vos que me dirías? Primeiro Sí, a a samosa. a samosa, pode cortar, bueno, co Sí, coitelo. co Me coitelo, acompañades coa man. tamén vos, non? Veña. Corta aí. Dende logo o ruido que fai xa O crujiente. xa é apetitoso, así que aí está. Pois temos por aí, collede por aí. Vamos a probar. A ver que tal quedou. É super cremosa. Non é o que comentabades antes, non? Cremosa por dentro e moi crujiente. É crujiente por fora, sí señor. Pois de logo, un plato boísimo. Aparte eu teño que confesalo, creo que comín anguía esta é a segunda vez na miña vida, así que, pois nada, xa me conquistou xa para sempre a anguía. Quédame por probar tamén A croqueta. Teño por aquí a culler. De abaixo para arriba sempre recomendamos de abaixo para sí. arriba. Para coller todas as capas. Claro, teño que coller, aí está a capa de... Bueno, coller un poquinho, senón non acabamos máis. A ver que tal a croqueta así. Efectivamente, ten o sabor da De croqueta, pero sin a graxa, sin a fritura, sin... Pois nada, eu vou quedar aquí, imos marchar a publicidade porque eu aquí teño chollo, teño cousas que facer importantes con esta croqueta deconstruída. Rocío, Coque, foi un auténtico placer, parabéns polo voso traballo e encantados de que estiveredes hoxe aquí connosco no Verán. Grazas, moitas grazas.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Xa estamos de volta no verán. Imos agora ata o Concello de Vilagarcía, onde continúan recuperándose da Festa da Auga. A cidade acolleu no día de San Roque unha das citas máis agardadas. A Festa da Auga celebrouse na vila no seu máximo esplendor, co centro ateigado de veciños e visitantes que non quixeron perder esta nova edición desta curiosa festa. Tal e como avanzara o Concello este ano, faltaron os camións cisterna dos bombeiros e as mangueiras, pero dende as fiestras e os balcóns caeron litros e litros de auga para mollar as milleiros de persoas que agardaban nas rúas. Para moitos, o momento da auga que comeza ao mediodía e o final dunha festa que comezaron xa na noite anterior. En canto ao pregón sorpresa, este ano correu a cargo dunha das figuras máis míticas desta celebración, a versión Vilagarcía de Freddie Mercury, que recrea o veciño Fran García. A súa intervención e a procesión acompañando a San Roque a capela serviron para dar comezo a unha festa que se prolongou para moitos durante toda a xornada. Tamén estivemos na Illa de Arousa na festa gastronómica dos produtos do mar. Por ali puidemos atopar de todo, fíxense. Había mexillóns, había navallas, ameixas, polvo, camaróns, nécoras, berberechos e tamén sardiñas. Por ali, como non, tamén un equipo de Canal Rías Baixas. Benvidos familia, hoxe estamos no Porto de Xofre, aquí na Illa de Arousa, onde se celebra a casi 20 edición da Festa dos Produtos do Mar. Como todos os anos, aquí hai unha gran variedade de produtos que podemos degustar con precios populares. Vamos a ver se pillo un cachiño de pulpo. ¿Qué tal, repartiendo paella? Repartiendo paella aquí. ¿Y para él repartimos tamén? Para todos, para quen faga falta repartimos. Somos devotos da Festa do Marisco daqui da illa. Pois é a primeira vez que veño. A primeira vez non eres daqui entonces? No, son de interior, son de Boimorto. Bueno, pero entonces vamos a repetir seguro. Todo apunta que sí. Todo apunta que sí, verdad? Moitas gracias, bo proveito. Nos vimos todos os anos. Sodes de cerca, cheira mamín. Sí, somos de Moraña. De Moraña. De Moraña. Aí atrás de festa, hoxe de festa outra vez. O noso a comer. A verdad é que vivimos de festa en festa. A verdade é que sí. Os gallegos somos así. Bueno, polo que vemos hoxe hai diversidade de platos e de produtos para degustar, verdad? Esta é unha festa que hai de todos os produtos do mar. De todo tipo? De todo tipo, sí. Desde mexillóns, camaróns, navallas, zamoriñas, croquetas de marisco, bueno, infinidade de produtos. E por suposto daqui da zona, da terra. No, todo daqui, sí, está claro, daqui. todo daqui, sí. Nada de importación. Nada. No. O máis lexos é de o mexillón, que creo que é da zona de Cangas. Pois ese, vamos a deixar aquí entre fogóns. É verdad. Porque isto é verdad que para mí xa é unha tortura, que doumo tenedor na casa, cuchara tamén, e así non se pode. Isto traballar así os domingos es que non se pode. Bueno, isto é de cuadro, Isto é de cuadro, Va. Sodes da terra. Entonces vos tendes claro como organizar a mesa. A ver, hai que probar un pouco de todo. A mí estaba me dando ganas de sentarme, En uno de Madrid aquí y me tienen que sacar un poquito de todo, claro. Llevo repitiendo 11 años aquí, así, sí, señor. Desde Madrid a la Illa, 11 años. Sí. Madre mía, pues buen provecho, a disfrutar, no os molesto más. Ay, Ramón, mira lo que hay aquí encima, Ramón, por Dios de mi vida, Ramón, mira qué bichería. Buenos días, señores. Buenos días. ¿Qué tal? Bien, muy bien. Uy, acento gallego poco. No, no somos gallegos. ¿De dónde sois? De Barcelona. De Barcelona a Illa de Arousa a comer nécoras. Hombre, de las buenas. No de las mejores, creo, según me han dicho. Sí, seguro que repetir. Pero venimos asesorados por gente de aquí, o sea que seguro que han acertado. Esto no falla. Muy buen provecho, chicos, gracias. Todo muy rico y muy agradable. Veo empanadas recién salidas del mar. Empanadas, sardinas, vino, pimientos de padrón y de pulpo y de todo. Nos vamos con todo menos con hambre. Todo menos con hambre. Le vamos a poner un 10. Muy bien, muchas gracias, señores. Buen provecho. Gracias. O Céltica Fútbol Club é o que se encarga totalmente da festa. Este fin de semana, este puente, máis a fin de semana que ven, pois tócanos a nós. Toca vos a vos. Sí. Iso que tendes de todo, almeja, mejillón, pulpo, Sí, a verdad que sí, a ver, esta que facemos nós, que xa de sempre, pois si temos
prácticamente todos os produtos que hai, menos os que están en vera, incluso as típicas sardiñas asadas. E bueno, xa vedes como está o ambiente, o produto de primeira calidad, todo de aquí. Están moi calados porque os vexo ocupados, entre mejillóns, paella e tal. A ver, dá gusto que te fagas unha festa destas e que teñas este ambiente. Xa che digo, empezamos hai unha hora, xa estamos cheos. É que unha das cousas mellores desto é o encanto está na illa. Vale, moi ben, pois moitas gracias por atendernos, Alex, e a disfrutar da festa que tamén toca. Moi ben. Gustalle o pulpo, gustalle o pulpo. E a min? E a min tamén. E a usted gustalle? A min encanta a min. Non lle gusta depois mollar o pan no plato? O máis aínda, pero non se pode. E unha sardiña por riba? Non se pode. Hola, ¿qué tal? Que tal? Bien. De onde eres? De Madrid. De Madrid? Sí, me encanta este pescado. Está muy rico. ¿El resto de productos del mar? Hombre, claro. Bueno, la primera del... ¡Oh! Así sí, hombre. Así sí. Gracias, máquina. ¿Extremadura? Vinimos en coche, pero es el segundo año ya que venimos aquí a la feria hecha. ¿Ah, sí? Exacto, y está todo muy bueno. Encantadísimos, entonces, con los mejillones, con las nécoras. Todo, la verdad que todo lo de esta tierra está bastante bueno. Pues nada, aquí disfrutando de Galicia. ¿Y de los productos del mar? Y de los productos del mar de Galicia. Navallas, pulpo, de todo. nécoras. Todo lo hemos probado, todo exquisito, fresquito y exquisito. Exquisito. Sí, sí. ¿De dónde son? Somos de Málaga. ¿De Málaga? Venimos de Málaga, sí. Aquí mejor no, al fresquito. Aquí estamos guardando fresquito para llevarnos un poco, porque allí morimos asados. Vexo que temos tarta do mar. Esto é daqui da Illa de Arousa. ¿De dónde sois? De Madrid. Vengo todos los años. Ah, ¿cuántos años llevas viniendo aquí a la fiesta? Desde que era pequeñita. O sea que ya conoces todos los productos, todos los mariscos y pescados. Y repito, todos los años vengo. De todo que hay, ¿qué me recomienda? De todo está buenísimo. Todo no me colle, que un cachillo de cada. Un cachillo de cada total. Pois nada, seguimos no Verán Verán. Moitas veces cando vemos unha serie, unha película, quedámonos cos actores, coas actrices, quizáis coa trama, pero detrás de todo iso ten que haber un bo guión. A nosa seguinte convidada é actriz e guionista, e estás facendo xa un oco importante neste mundo. Ángela Andrada, que tal? Moi boas. Hola, que tal? Benvida ao Verán Verán. De contado vouche preguntar polas claves para darlle xeito a un bo guión, pero antes temos que falar pois esa boa nova, ese premio para Adeus Berta, un guión que compartes co Ferrolán Fernando Tato, e o premio Esgai Julio Alejandro. Que supón este recoñecemento para vos dous neste caso? Pois é un recoñecemento super importante porque é un premio dentro do mundo do guión, eu diría que é dos máis importantes. Entón, a ver, evidentemente non tes que seguir traballando, pero sí que un impulso moi forte, coloca de algún xeito o teu nome, o nome do proxecto en algún lugar. Sí que noto que as cousas van pouquiño a pouco, pero sí que noto que estamos recollendo cousas a raíz do premio. É un importante premio, ademais, Adeus Berta, o voso texto impúxose a 174 propostas, que non son poucas. Cal crees que foi a clave do voso triunfo? Eu creo que é unha historia moi persoal, que parte de algo moi local. A historia acontece en Pobra do Caramiñal, pero ao final trata temas pois como que calquera pode sentirse identificado, como é a volta a casa, como é o tema da familia, como as relacións familiares moitas veces son complicadas. E claro, iso dá igual donde sexas, ao final podes identificarte perfectamente. Creo que ese é un dos puntos fortes da historia, pero igualmente para nós estar de finalistas xa era unha noticia increíble, e creo que podo falar tamén polo meu compañeiro, por Fernando, que nós íamos, bueno, pues estamos de finalistas, está moi ben, e cando dixeron os nosos nomes foi como,
creo que branco total de non crelo, o sea que moi contento. Claro, sí. a preguntar precisamente polas vosas expectativas cando vos presentastes a este premio, insisto, o SGAI Julio Alejandro, polo que estiven lendo por aí, trátase ni máis ni menos que do premio máis importante nesta categoría, non só aquí en España, senón que a nivel Iberoamérica. Vos iades un pouco a vivir esa experiencia e volvíchedes co recoñecemento. A ver, eu creo que, eu digo sempre, o non xa o tes, entón inténtao porque nunca sabes, non? Neste caso, dende logo, 100%. pero tamén teño a teoría de que para que che saia unha cousa tes que probar polo menos en 10 antes, non? Entón, pois, íamos un pouco con, pois por probar, pero creo que nin nos nosos mellores soños contábamos con estar de finalistas e moito menos gañar, aínda que para nós, por suposto, a historia ten, pois como se dicía antes, ten puntos fortes moi bons e por suposto temos moito cariño á historia, pero bueno, é un pouco osado pensar que vas chegar ata aí con guión, polo menos no momento no que o escribes. Xa nos falabas antes un pouquiño non da esencia deste proxecto, desenvolvese aquí ao ladiño na Pobrado Caramiñal. Contanos un pouquiño máis, ata onde poidas, sen destripar nada, sen facer spoiler, un pouquiño que nos imos a topar cando vexamos este Adeus Berta. Pois, a ver, é a historia de dúas irmás, dúas mulleres, a historia conta o regreso á casa das dúas, despois de que a nai falecera fai meses atrás, e bueno, como, digamos que unha familia na que hai feridas do pasado, non, e que aínda están presentes a día de hoxe, como, de algún xeito, se reconstrúe esa relación, se reconstrúe tamén a relación que tes, pois, co lugar no que medraches, no lugar de onde és. Vou contando un pouco así con prudencia, porque non sei ata canto podo contar, pero bueno, máis ou menos, o crucial da historia é unha historia de familia, de volver ao fogar, e de reconstruir pois relacións e reencontrarse con feridas do pasado. Bueno, falábamos agora dese importantísimo premio que recoñece o voso traballo, non é a única boa nova que vos deixa polo momento este Adeus Berta. No calendario xa supoño que marcado aí en vermello ese mes de outubro tedes que marchar a Sitges, se non me equivoco, porque neste caso o voso guión foi tamén seleccionado por Producers Meet Producers, que de novo é un logro importante porque quedou seleccionado, se non me equivoco, entre os 15 finalistas de tamén 75 proxectos que se presentaron, non? Sí, neste caso é máis orientado cara a produción do proxecto, pero claro, é moi boa noticia primeiro porque o Festival de Sitges xa é en sí un festival moi potente e logo pois porque por todos os contactos e profesionais que van ler o guión, que van poder tratar o guión, que van poder darte ferramentas para potenciar aínda máis o guión. E creo que o camiño é longo, pero bueno, se vas conseguindo estas pequenos logros, por suposto suma moito de cara ao desenvolvemento do guión e de poder materializalo, esperemos que máis pronto que tarde algún día, claro, nunha longametraxe. Esta selección neste proxecto se cadra máis valor útil, digamos, que un premio en sí, porque isto é o arranque dunha nova etapa, porque estamos a falar dunha incubadora de produtoras audiovisuais, entón entendo que o obxectivo é comezar a plasmar non só sobre o papel, a levar do papel á práctica o que está aí escrito. Efectivamente, máis orientado pois a un desenvolvemento, a unha, por dicilo de alguna forma, unha fase como de preproducción, non? Os pasos previos que das antes de lanzarte a facer unha película. E si, igual non tes este momento de laurel, non, que podes ter co premio, pero por suposto a nivel práctico é super importante.
despois a nivel práctico preguntas, non? Porque vemos un guión que está perfectamente traballado, perfectamente escrito, recoñecido neste caso tamén, pero claro, como se fai para pasar todo iso á pantalla? Supoño que é un proceso complicado, xa non só dende o punto de vista empresarial, sino tamén dende o punto de vista técnico ou artístico, como sería o voso caso, non? Pois, a ver, é que isto require un equipo grandísimo de xente que traballa, pois xa non só os actores, non? Que é o que vemos tamén e co que nos quedamos, coas caras... Co que despois se ve, non? Exacto. Pero claro, isto require pois dende, bueno, un equipo de producción enorme que fa un traballo brutal, dende un equipo técnico, equipo creativo, artístico, non? Pois para que a foto luza o mellor posible, para que haxa tamén unha dirección de arte, o vestiario das personaxes, que todo axude e apoia a contar esa historia, non? Ao final creo que hai que velo como o guión, para min é importante porque é esa semente da historia, pero non deixa de ser unha peza máis de algo que é enorme ao final e que requira moitísima xente, moitísimos compañeiros para poder sacalo adiante. Pero ese camiño non entre unha vez elaborado ese guión e unha vez que comeza a rodaxe ou a montaxe do proxecto, supoño que sea a parte máis longa, quizás máis tediosa, non? De todo o proceso. Tamén supoño que a parte tamén para vos que estades detrás dese guión, a parte tamén máis a veces que vos leva un pouco a desesperación de a ver se conseguimos, non, sacar isto adiante porque creemos que o noso produto ten esa calidade que merece para gravar despois o proxecto, non? Creo que hai unha parte, claro, hai outros profesionais dentro do audiovisual que cando chegan a un proxecto, o proxecto xa está, por así dicilo, xa está en marcha, non? Entón non teñen esta espera ou esta fase de que vai pasar con isto, non? De este tempo dende que o escribes ata que se fai realidade. Eu na miña parte, como son só guionista, pois sí que os sufro de algún xeito, non? Porque tamén tes que moverte, tes que impulsar o teu proxecto, pero non asumo tanto labores de producción, non? Isto leva o máis o meu compañeiro Fernando, que ten unha produtora, pero sí, ao final, claro, existe un período entre que ti escribes ese guión ata que ese guión se empeza a poñer en marcha, no que hai tamén moita incertidumbre, porque ti non sabes que vai pasar. E contra iso tamén moitos guionistas e moitas guionistas tamén algo contra o que, de algún xeito, queremos concienciar moitas veces os produtores, non? Porque moitas veces o teu traballo está moi vendido a se sae adiante ou non, pero realmente, dende o punto de vista de guión, o teu traballo xa está feito, non? Entón, claro, é complicado que teña que depender de se chega a facer realidade ou non, porque o traballo realmente tens que facelo igualmente. Bueno, falábamos antes, non, que este é un traballo conxunto xunto con teu compañeiro Fernando. Como é iso de, neste caso, facer un guión a 4 mans? A ver, ten lado... Claro, ten un lado bo e ten un lado malo. Lado bo, que moitas veces, cando ti estás atascada ou tes dúbidas con como seguir unha historia, pois sempre está ben ter outra persoa que pois poida opinar ou poida axudarte cando ti en certo momento pois podes quedarte máis atrapada e non sabes como continuar. Sí, quizás, non? Sí, xusto. Pero ao mesmo tempo, claro, hai momentos nos que ti ves algo moi claro e a outra persoa non, entón aí hai moita confrontación e ademais eu teño... Cando teño algo moi claro, podo ser moi vehemente, el tamén o é, entón hai momentos nos que, ostras, un enroca nunha cousa e outro noutra, é complicado, non? Porque cada un sair dai dese punto, claro, sí, non? Cada un defende a súa idea e esa sería a parte negativa, pero bueno, creo que tamén axuda moito escribir con alguén. Se tedes un entendemento a nivel creativo e as dúas persoas están contentas con que queren contar, eu creo que tamén ten moito lado bo, dende logo, sí. Bueno, pois falamos dese proceso creativo, o primeiro, para ti, o máis importante dun guión, para ser un bo guión, que é o que debe ter máis peso?
eu, claro, creo que se hai verdade no tocante a que de algún xeito esta historia poida tocarte ou poida ser persoal, non? Eu creo que se nota moito cando nunha película logo o director conta, non? O director ou guionista, non? Conta que é algo que lle pasou a él, que é algo que experimentou él, algo que vivenciou él. E creo que hai que se nota cando as historias saen dun lugar que é verdade, non? Porque aí non é, o sea, pode haber historias moi boas que estén, bueno, pois que estén moi ben dialogadas ou que traten algún tema moi interesante, pero creo que o principal é que haxa algo de verdade, porque aí é onde apelas, non? Onde conecta realmente, non? Sí, creo que sí, que é para min o máis clave. E logo, pois, que este ben estruturada, que este ben dialogada, pero bueno, eso xa niveis máis técnicos, pero así como máis potente, creo que se é algo que che toca, o que estás escribindo aí, vas ser capaz de transmitilo e de conectar co público. Bueno, estamos a falar dun sector que cada vez é máis diverso, porque tamén cada vez hai máis plataformas ou xeitos de consumir, non, este tipo de contidos. Aquí en Galicia, que tamén tradicionalmente é un sector moi importante, estás adaptando ben a esta nova realidade na que estamos xa inmersos? Pois non, creo que non sabería moi ben que dicirse, non quero tampouco meter a pata, pero creo que se podería facer de outro xeito, non? Porque sí que é certo que agora mesmo hai unha plataforma de contidos digitais, pero creo que se podería explotar moito máis, na miña opinión. Porque ao final, claro, o modo de consumir está cambiando, non? Cada vez a xente ve menos a tele e quizáis sí que se debería de explotar máis pois isto, unha plataforma onde incluso se poida acceder, que poidan acceder novos creadores, que creo que sí están empezando a facelo, pero bueno, creo que poderían explotarlo aínda un poquinho máis. Creo que hai esa intención, espero que vaya máis, debería ir a máis, pero sí, creo que ao final ese parece que é o futuro, non? Ou nesas grandes plataformas que xa todos coñecemos, pois tamén que cada vez se vayan coando máis títulos feitos aquí en Galicia, non? Sí, creo que houve un par, se non me equivoco, un par de series ou dúas series. Xa, por exemplo, vénseme a cabeza O Sabor das Margaridas, que tamén foi moi importante, non, en Netflix. Xusto, e creo que houve outra máis, e creo que ao final Bueno, o rap agora tamén, non? Decir, temos varios exemplos, non, de cousas feitas aquí, pero non, o que ti decías, non temos que seguir avanzando e non quedar atrás, non, que tamén o que nos pode pasar. Por suposto, pero creo que, aínda que rap sí que ten moito talento galego, creo que, claro, ao final creo que a dirección, non estou moi segura, pero creo que a dirección non é galega nesta tempada e na anterior, ao final os protagonistas tampouco son galegos, non? Entón eu trataría de imprimir máis a marca galega. Sí, porque ao final creo que é moi importante cando o firma un director de aquí, cando os protagonistas tamén son de aquí, non? Isto como que te coloca noutro nivel. Bueno, pois seguimos falando de máis proxectos, porque precisamente as túas primeiras creacións foron pensadas para internet, neste caso. No momento no que bota a andar neste sector, pois cousas como esas webseries, non? Que foi, por exemplo, onde ti comezaches. Como se porta o público? Como é a resposta da xente? A ver, creo que no caso das webseries hai tamén unha parte moi positiva, que tes moita liberdade para contar, obviamente moi limitada de orzamento, pero podes falar de moitos temas que igual, se estás suxeita a unha canle máis grande, pois igual non tes esa mesma liberdade, sí, pero claro, logo estás moi atada en canto orzamento, non? E tes que facelo dunha forma case de guerrilla, por así decirlo. Entón, tamén se complica, polo menos se pensas construir unha webserie a longo prazo, non é algo que creo que tes que ter moita vontade para poder facelo, porque require moito traballo
moi pouco diñeiro, non? Entón sí que é complicado. Bueno, ese primeiro proxecto no que traballas, esa webserie Hai vida en Bran, onde ti tamén dabas vida como actriz a protagonista, non sei como resultou iso de dirixirse a unha mesma, sendo non ao mesmo tempo a directora e tamén a actriz protagonista. Foi moi complicado, creo que non me arrepinto porque foi dende logo un aprendizaxe, pero creo que se volvese atrás intentaría facelo de outro xeito, porque sí que é moi complicado e ademais eu era moi inexperta, entón claro, sumas inexperiencia con poñelo todo o máis complicado posible, e sí que foi moi sacrificado tamén, e foi bastante agotador, pero bueno, aprendí moito e é o que me levo ao final tamén. Bueno, o mundo audiovisual, se decíamos antes, non é moi importante aquí en Galicia, dá traballo a moitísima xente con diferentes produtoras, canles de distinto tipo. As novas xeracións, as novas fornadas que se van pois incorporando a este sector, cara onde crees que deberían enfocar o seu traballo? Non sei se cadra fai falta unha especialización dunha parte do sector para superar retos como que falábamos antes. Pero a que te refires exactamente? Como deberían orientarse? Sí, como deberían, pois, quizáis especializarse en diferentes partes, como no teu caso, de guionista, no tema da webserie, quizáis. Cara, onde deberían, ou que consello lles darías a eses rapaces que están saindo agora das facultades? Eu o consello que lles daría é que traten de buscar un grupo ou facer un equipo no que se sintan cómodos e no que poidan traballar relativamente ben e que empecen a facer cousas, aínda que sexan moi amateurs, aínda que sexan, como dicía antes, rodadas a modo guerrilla, con moi pouquiño, pero que fagan cousas, porque ao final, facendo cousas, é como aprendes e nunca sabes ao final onde podes chegar, non? Porque moitas veces cousas moi independentes ou dun orzamento moi pequeno pois poden chegar a un festival ou poden gañar algún premio, é outra porta que te leva ao paso seguinte, non? Entón o meu consello é facer sempre que poidas. Bueno, preguntabache un poquinho polo sector porque tamén hai cuestión de meses desde ser elixida a presidenta da Asociación Sindical de Guionistas de Galicia. Agora, dende esa posición, cales son os retos que te marcas? Pois un pouco que te comentaba antes, tratar de dignificar o que podamos dende o sindicato sector, non? Dende que eliminar estas prácticas de contar cun guionista para facer un desenvolvemento dun proxecto e que o cobro dese proxecto quede a depender de se sae ou se lle conceden axuda ou non, ou se entra unha produtora ou non. Quero dicir, o traballo está feito e o traballo ten que cobrarse, independentemente de o que pase logo con ese proxecto, porque o traballo do guionista é neste estadio superinicial, nesta fase cero, e hai que dignificalo. Temos que traballar pois nunhas condicións dignas tamén. Bueno, grandes retos dende a asociación, pero tamén grandes retos para ti, para a túa carreira profesional. En breve, de feito, creo que marchas para Colombia, porque ali tamén foi seleccionado un guión teu. Contanos un poquinho de que vai todo isto, porque creo que é unha nova bastante recente, non? Sí, en outubro vou ao Laboratorio de Guión de Colombia, que é un laboratorio que leva 11 anos xa funcionando. Bueno, pois é un laboratorio que acolle proxectos de toda a Iberoamérica coa función de pulilos, perfeccionalos, traballar nese guión e, bueno, de algún xeito pois tamén é un impulso importante para o proxecto, non? Porque, ademais de estar rodeada de profesionais, pois claro, podes sacar todo, exprimir todo o mellor do teu guión, non? E si, é moi contenta, porque é unha oportunidade moi boa e tamén non sei canta xente se presentou, estar aí entre os
traballos seleccionados é un honor increíble. Bueno, arranca eu a entrevista con ese premio a Deus Berta. Vou rematar a entrevista precisamente con outro premio, neste caso para Te quiero demasiadas veces, que resultou gañadora do concurso de cortos de Radio Nacional de España. Contanos tamén un pouquiño que hai detrás dese proxecto. Pois, mira, precisamente na liña do que che comentaba antes, non, de facer cousas con moi pouco, case sen orzamento, esta curta fixémola unha equipa de, que creo que non chegábamos nin a 5 persoas, non? Entón, claro, cando ti tes un bo guión, unha boa historia, tes un director que está dirixindo ben aos actores, as actrices, pois non importa que sexa algo moi pequeniño, porque nunca sabes onde pode chegar a tocar na diana, non? En este caso, pois tamén teñamos unha historia moi pequena que rodamos nun día e que, pois, puido gañar o premio de Radio Nacional Española, que non é pouca cousa, o sea, que moi contentos. Bueno, pois dende logo temos moitas cousas, Ángela ten moitísimas cousas que celebrar, así que para celebrar tantas boas novas como nos trouxo hoxe a nosa convidada, pois que é mellor que botar aí un grolo e brindar con Martín Codas, con o noso viño de referencia. Foi un placer, moitísima sorte en todos eses proxectos, Ángela. Saúde, grazas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Continuamos no Verán Verán, é o momento de repasar a nosa axenda de eventos festeiros pros vindeiros días. Comezamos coas paisaxes sonoras do Barbanza. Unha palabra para toda a vida, se ben me quixeras, o mesmo farías, o mesmo farías, o mesmo farías. Deixo unha palabra para toda a vida. Os concellos desta comarca volven a coller este ciclo de actuacións musicais de primeiro nivel. Os concertos celébranse en espazos naturais con gran potencial. O ciclo arrancaba esta mesma tarde cun concerto de SES en Rianxo. Mañá temos unha dobre cita. Por unha banda, Leilía actúa no Concello de Boiro a 1 da tarde. E despois, pola tarde, vai ser a quenda de Andrés Suárez. O seu concerto está programado en Ribeira para as 8 do serán. Pecha este ciclo das paisaxes sonoras estes que estamos a ver, Xavier Díaz e as Adufeiras do Salitre. Neste caso, vai ser unha actuación na Pobra do Caramiñal este vindeiro domingo, día 27, a 1 da tarde. Se me queres amar, ama, que pouco che gusta. En Vilagarcía, talento con voz de muller nunha nova edición do festival. Hoxe, a esta hora da noite, temos en marcha a programación deste ano coa Yaya DJ e Señora DJ. Mañá sábado, día 26, e o día grande coas actuacións destacadas de SES e Azúcar Moreno. Iso vai ser pola noite. Antes, o mediodía, sesión vermú co Ravelo e con estas que estamos a ver, as lembranzas. Todas as actuacións van ser na Praza da Segunda República. Ademais de música, o festival ofrece tamén iniciativas paralelas como unha feira, obradoiros e unha exposición. A mostra chamase Apoderamento e Sexualidade e poderá visitarse na Praza de Galicia ata o 4 de setembro. Volvoreta ao compás, porque xa eres EIBTIB das cadeas do Laia. Sai do teu caso luego a volvoreta ao compás, porque xa eres EIBTIB das cadeas do Laia. E conta atrás para a Feira Franca de Pontevedra.
Os días 1 e 2 de setembro a cidade de Pontevedra retrocederá no tempo ata o medievo coa súa Feira Franca, festa declarada de interese turístico de Galicia. O día 1, vesperada xornada grande, haberá pregoeiros a cabalo e ambientación musical polas rúas, tamén malabaristas e compañías de teatro. O sábado, día 2, dende as 11 da mañá, pois temos multitude de propostas: mercado medieval, postos de alimentación, a recreación do transporte do viño ou o gran torneo medieval na Praza de Touros. Tamén haberá moitísima ambientación polas rúas con bufóns e trovadores, demostracións de oficios tradicionais, obradoiros infantís, exhibicións de cestería e tamén esgrima e moitísimas cousas máis. Pois seguimos con máis cousas aquí no Verán Verán. Falamos agora da farsa do carril, unha danza de espadas con séculos de tradición e que segue moi viva nesta localidade do concello de Vilagarcía. A súa historia está recollida agora nunha publicación. Os seus autores son o folclorista e etnógrafo Carlos Rey e o músico Cristian Silva, que os temos aquí connosco. Que tal? Moi boas. Benvidos os dous ao Verán Verán. De contado falamos do que recolledes precisamente nesa publicación que tes aí no colo, Cristian, pero antes imos con esa idea, a idea de como xurde esta publicación e este proxecto de recoller a historia e a evolución da farsa do carril. Veña, Carlos, como naceu esta idea? Sí, a idea, eu son de Vilagarcía, igual que el, el de Carril, eu do centro de Vilagarcía. E non había nada, eu teño algún artigo xa feito hai anos sobre a danza de Carril, pero non había ningún traballo específico, non? Ante unha danza tan maravillosa como esta, que ten séculos de historia, hai que facer algo. Entón, pois eu só non podo. Entón contactei con Cristian, que ademais é de Carril, ten bailado a danza, ten a tocado, igual que eu. Entre os dous, pois, argallamos un poquinho así, en nada, verdad? Claro, neste caso, entón, o que tirou, neste caso, tiraches ti máis de Cristian, non? Para darlle xeito a idea xurdeu de min, pero xa tiña tamén na mente, Sí, a verdade é que eu son de Carril e sempre que quería un pouco indagar sobre a danza, iba a escritos de xente que non era de Carril, entón sempre tocaban como un pouco polo aire o tema da danza, das músicas, e a verdade é que foi como esta chispa que me mandou Carlos. Xa temos colaborado en libros anteriores e tal, pues, a quen vou a chamar? Claro, a colaboración como outro libro que ten aí Cristian, non? Viñamos de facer este libro que saiu ano pasado sobre os encantiños, que tamén é como unha parte máis histórica e outra musical, pois a mesma fórmula creo que funcionou moi ben, non? Unha parte máis divulgativa histórica para o gran público e outra parte máis de análise musical, entón creo que a fórmula funciona ben, foi un bo tándem aquí. Boa sintonía no primeiro proxecto, así que había que ir polo segundo, máis aínda non, tratándose da farsa. Digoche a verdade, quizá nos levou máis tempo o dos encantiños. Pode ser. Que foron amigos e tocamos con eles. Un grupo histórico que 70 anos casi tocando xuntos, estos homes, de aquí de Godos, Godos Vilagarcía. Sí. E a raíz desto, pois... E a raíz desa primeira... Xa nos metemos na outra. Claro, a raíz dese primeiro proxecto naceu ese segundo. Se os parece, metémonos agora así, non nese proceso, senón na historia en sí, os espectadores que nos estean vendo, ademais a través do resto de televisións colaboradoras do Verán Verán que emiten por toda Galicia, que é iso da farsa do carril? Farsa do carril non é máis que unha danza, como había tantas, de paus, de castañolas, de arcos, que surdiron en toda España, non só en Galicia, non? En toda Europa, a partir dos 1500, do século XIV, XV, XVI. Surdiron para acompañar máis que nada as procesións do Corpus Christi. E aquí en Galicia, pois, temos varios exemplos, danzas de espadas, ainda temos 4 que se conservan aquí nas Rías Baixas, estábamos falando hai un pouco. Xusto aquí na provincia de Pontevedra, ainda se conserva a de Marín, a de Bayona, a de Redondela e a de Carril. A de Carril, concretamente, témola datada exactamente como danza que se bailaba no Apóstol en 1665, pero témola
tamén que había unha danza en Carril un século antes. E tedes tamén igual das espadas, tiña que ser a mesma, que se interpretaba en distintas Entón, a que ano ou etapa máis ou menos estamos falando, as orixes? Todas son do século 1500, século XVI, todas as danzas de espada están datadas no século XVI. É certo que coa cofradía do Apóstolo en 1665, pero facíase unha danza anterior en Carril, que queremos pensar que sería das mesmas condicións, a mesma estilística. Non podía ser outra. O ser unha aldea pequena, non podía haber 3 ou 4 danzas de espada. Sería a mesma, pero interpretada na Virxen de Cortegada, no Rosario, quedou ao final no Apóstolo. Bueno, decíamos agora que é unha tradición que había por moitos sitios de Galicia, que agora consérvanse tan só 4 aquí na provincia de Pontevedra. Neste tipo de danzas comparten, entendo eu, características semellantes unhas coas outras, aínda que cada unha pode ter as súas particularidades, non? A ver, Cristian. Bueno, a ver, é certo que non é que foran degradando, pero sí que se foron unificando. Queremos realizar igual o vestuario, non é o que parece que máis, pero chegamos de casualidade, máis que nada por facilitar, porque pensamos que os vestuarios eran moito máis diferentes daquela. Incluso no libro hai unha suposición, fixo Carlos unha suposición de como sería o vestuario. Toda a evolución tamén, por exemplo, na miña parte, que é a parte musical, é unha incógnita saber como serían esas gaitas, non, do século XVI, século XV. Temos grabación dende 1904. A primeira grabación que hai dunha danza de espadas é en 1904 de Perfecto Feijóo, a danza de espadas de Pontevedra. É un gran avance ter que unha das primeiras grabacións que hai de gaita da historia sea unha danza de espadas, pois danos moitas pistas de como podría soar, pero claro, daquela non tiñamos YouTube, nin tiñamos onde consultar como tocaban ou como bailaban. Entón, claro, nós o que facemos é como varias hipóteses de como pude evolucionar nos casi 500 anos de historia. Fixemos un pouco de arqueoloxía musical. Claro. Logo moito tamén de investigar, sobre todo no arquivo de Pontevedra do Museo, e uno de Santiago, consultando libros ali que son letras que casi non entendes, ou que a veces casi están diseminadas. Agora vos pregunto por ese proceso de busca desa información. Falábamos antes de que está vinculado quizáis ao Corpus, no caso de Carril, a danza, ao Santiago Apóstolo, o patrón. Entendo eu que, polo tanto, dende a miña ignorancia, todas estas danzas de espadas, etc., sempre estaban vinculadas a unha tradición religiosa. Non hai constancia de que se celebrasen fora desas festexos religiosos, non? Sempre están nun marco religioso. Por exemplo, se queres que te explique brevemente o que significa a danza de espadas de Carril. Aí hai tres guías que van cunhas cordas detrás onde se ata a xente que baila. Van vestidos de danzantes. E diante de todo vai outro guía, que é o principal. O guía principal representa ao arcanxo San Miguel, que é o xefe das tropas de Deus. E os outros 3 guías representan os vicios do home, que é o mundo, o demo e o carne, que así o dio catecismo. Os enemigos del hombre, el mundo, el demonio e la carne, e levan atados detrás a todo o povo. O San Miguel loita cas espadas contra eles, os vence. Entón, cousa singular en Carril, que creo que non pasa en toda España, unha vez vencidos os enemigos do home, botan as espadas no chan e ven o cura, está aí detrás, e baila sobre as espadas a muñeira. É dicir, a Iglesia baila sobre os enemigos do home, sobre o mundo, o demo e a carne. Esa é a simboloxía. Ben curioso. O vencemento é unha danza guerreira, non. É unha danza do ben contra o mal, da guerra do ben contra o mal. E ao final o cura baila sobre as espadas. Isto é curioso porque creo que non hai en toda España, non? Bueno, o cura bailando a muñeira, Xa, ni máis ni menos, ni máis ni menos. Bueno, falábamos, non, de que é unha tradición que se estendía ou se estende por varios puntos de España, que quedan pouquiñas aquí en Galicia, outras moitas que xa desapareceron. No caso da de Carril,
como foi a súa evolución, que cambios dentro das investigacións que fixestes para esta publicación detectastes nesa tradición? Porque supoño que hai elementos ou cousas das que nos estabas agora falando, Carlos, que se incorporaron máis adiante ou que quizáis desapareceron, que foron mudando. Non sei como foi esa evolución en tantos anos, tantos séculos. A ver, o que falamos antes é moi difícil, para eso hai que ler o libro, porque se nos estaríamos aquí pues, a tarde. No caso musical, eu sempre relaciono a evolución da danza e a evolución da música coa evolución da sociedade e a evolución dos instrumentos. Antes falábamos de que fontes temos, non? Por exemplo, fomos ao Museo de Pontevedra, había entre os arquivos de Castro San Pedro borradores de informantes sobre a danza de espadas que ninguén fora ali a reclamar. Entón é curioso, non? Que estemos no 2023 e ninguén fora ao Museo de Pontevedra a buscar cousas sobre Carril. Foi moi bonito atopalos, porque eu pensei que non iba a atopar nada, pensei que xa estaría todo publicado. Entón, bueno, atopamos arquivos de mediados do 19, tamén temos documentos da residencia de estudiantes de Baligay en Madrid. Entón, máis ou menos o que fixemos é o que puden facer unha reconstrucción dende, o sea, xa temos datos dende o século XIX, pero como podería sonar esa danza, como se podería bailar en relación ás gaitas que tiñamos nesa época. No meu caso, fixe unha copia en 3D dos punteiros do Museo de Pontevedra para reconstruir esa sonoridade. Logo temos, falando dos Encantiños de Umia, os Encantiños de Umia foi, por así decirlo, o último eslabón da música, porque eles fixaron nos 60 un tipo de música que ainda se sigue tocando hoxe en día. Temos un dos primeiros punteiros dos Encantiños. E logo despois colllen unha gaita actual. Fixen como 3 épocas, non? Para triangular como evolucionou a danza, pasando dun gaiteiro solista máis improvisado a gaita xa tocando acompañado de tambor e bombo, tocado como dúo, ata chegaron nos días con gaita máis unificada, tocando máis de 2 gaitas, como podemos ver na danza de Marín, por exemplo. Entón, claro, o que fixemos eso é unha triangulación de épocas distintas. A evolución, mellor ler o libro e ver todo as diversas hipótesis, moi complicado. A pregunta túa é boa, porque como era o traxe ou a danza en sí no século XVIII, igual que agora nós? Por suposto que non. Un exemplo, as camisas que levaban antes serían camisas de liño ou de lenzo. O sea, as que levan son camisas Ike ou camisas Cafre, non? Que se venden no mercado. Sí. Claro. Esta precisamente a mudabilidade que ten o folclore, o adaptarse ás novas épocas, aos novos estilos, ás novas modas, é o que permite que se manteña, porque vas mudando, te vas adaptando ás épocas, entón perviveu a danza, gracias a iso, gracias, porque non quedou anquilosada. A isto veme a mente unha frase moi famosa que o único que permanece é o cambio. Claro. O único que permanece é o cambio. E se o folclore se sabe cambiar, sabe mudarse, permanece, senón morre por aburrimento, por anquilosamento. Carril supo adaptarse. Antes irían bailando con calzóns, hoxe fan con pantalóns, dos que se levaban na mariña, pantalóns blancos, adaptouse ás novas modas, e por iso perviveu. Se non houbera morte. Claro, tamén vos a preguntar como tantas danzas. Polo momento actual, se nestes momentos, por exemplo, que vimos a representación agora polo 25 de xullo polo Apóstolo en Carril, neste momento estáse tentando facer, según a información que está documentada, o máis fiel posible a como era, ou tamén nestes últimos, digamos, décadas houbo cambios que tamén se manteñen? Non é porque voltar a facías así, vamos a... Non. Chegou aquí, evolucionou así, pois... Conservémolo así, xa está, nada máis. E se ten que evolucionar máis, pois se cambia, se lixa. A traducción é algo vivo. Chegou a como está ahora querer cambiálo ou querer voltar a como sería fai un século, non ten sentido. É mentir. Claro, porque podes facer o que eu chamo representación de museo. Como sería, como que fixemos na presentación, cos instrumentos, como se tocaría fai 100 anos, pero é absurdo agora cambiar a tradición. Claro, volver ao anterior. Ten que seguir evolucionando. Chegou así, respetémolo. É que ten que evolucionar máis, pois non pasa nada. O caso que se conserve. Eso é moi importante que se conserve, porque tantas outras que se perderon, había 33 ou había perderon, se quedan. Entón é importante eso. E agora están saindo algunhas máis, estánse recuperando algunhas danzas máis, que eso é bonito, intentar pois conservar as
as tradicións. Bueno, falabas antes dese proceso documental, quería parar agora un chisco aí, dicías ti, Cristian, que pensabas que xa todo o que existía sobre isto xa estaba estudado, xa estaba recollido por alguén, pero foi non a túa sorpresa cando comezaches a atopar información, non? Eso foi moi emocionante. Eso foi un día falando co meu amigo Óscar Ibáñez, gran músico, gran estudante das tradicións, e díxome, fuxes polo museo? E dixen, home, mirei o digital, vai ali a mirar porque seguro que algo aparece. E foi emocionante atopar de repente borradores cos nomes dos informantes, cousas que cambiaronme por completo. Bueno, algunhas servíronme para contextualizar mellor as miñas teorías, pero outras eran cousas novas, por exemplo, o tambor tocará Diana, a segunda parte repite as veces que se queira, cousas que non estaban en ningún lado. Eu penso que sempre digo que tiña que vir un de Carril para facer algo sobre Carril, porque sempre viña alguén de fora, e sobre todo alguén que lle gustara a música, que soubera como se tocaban esas gaitas, porque calquera músico pode vir a coller unha partitura, pero se non entende como se movían, como tocaban as gaitas nesa época ou que escalas daban, igual é máis difícil sacar algo claro. Creo que atopaches tamén varias partituras que vos permiten tamén non facer esa análise, claro, non? Sí, ali no museo, precisamente. E logo tamén un borrador de unhas cartas de Baligay que nos remitiu a residencia de estudiantes, tamén aparece incluso marcando as castañuelas, como eran os toques en relación á música. Apareceron cousas, a verdade, que super reveladoras e moi bonitas. Sobre todo, para os que somos dali, é que apareza eso, foi moi ben que os dous, tanto Cris como eu, el bailou e tocou, eu tamén toquei na danza. Eu bailei sempre como todos de Carril, pero na sombra. Eu toquei pero nunca bailei en público. Pero, fomos actores da danza e logo tamén autores dos libros. O sea que somos partícipes, non? Claro. Por un lado está moi ben, porque entendes moito mellor. Por outro lado tamén pode estar viciado porque o investigador nunca pode ser logo o intérprete disso. Pero ten unha cousa boa e outra mala, pero que veñan outros despois e que nos... Eu estou seguro de que van a aparecer máis cousas, porque claro, nos buscamos, pero... Que seguramente, non? Nas casas seguramente tamén haxa moita información, non? Que está por aí guardada en algún fallado, quizáis. A ver se aparece algunha, nos decimos algunha grabación de antes da guerra, ou se aparece algunha grabación casera sería tremendo. O traballo de investigación nunca acaba, sempre acaban aparecendo novas cousas. E vas a mellor a outros arquivos, ou parte dos arquivos que consultamos que ainda están sin inventariar, e aparecerán cousas. Igual hai cousas polo medio, claro. Pero é bonito, porque tamén é un traballo que non queda aquí morto. Claro, sí. Nos plantamos xa o que o xerme, ahora... A partir de aí continuamos. Ata onde chegamos, que veñan ahora os fillos dele e sigan. Unha obra divulgativa e, sobre todo, creo que era necesario ter un traballo sobre a nosa danza de espada, sobre a farsa, porque non había un monográfico, por así decirlo, sobre a... E aproveito para decir que tamén as outras tres danzas que hai en Galicia, de espadas, que a ver, que os concellos se comprometan tamén os investigadores de Carril. Propaganda. Non para nós. A Redondela sei que hai moito estudiado, hai cousas publicadas, artigos, e hai que darlle aí. Mira, houve tamén, falando deste proceso de documentación, un proceso de escoita coa veciñanza de Carril, non? E falachedes con moitísima xente, supoño, buscando aí algún dato máis, algunha pista máis para poderlle darlle forma a todo isto, non? Siguen chegando. Verdade. A raíz dos libros. Pois eu teño non sei que na casa, pois eu teño tal. Eu teño o recordo disto. Sí, o que pasa é claro, os informantes de agora xa son, eso, poden nos datos dos 40, dos 50, despois da posguerra. Nos o noso traballo xa fixemos. Se quere agora ver teus fillos ou tal, que pasan máis. Bueno, decía eu, a implicación da xente de Carril na proceso documental do libro, pero tamén a implicación, por suposto, da xente de Carril a hora de poñer en práctica esta danza de espadas, que, como decíamos antes, tivo lugar polo Santiago aí en Carril. Como é nestes momentos, ano 2023, agora que podemos facer un pouco balance da edición deste ano, como é un pouco a implicación da xente, de pequenos, maiores? Total. Hai que ir ali, a xente que non foi, que vaya, porque é un día emocionante para toda a xente de Carril, a xente que come nas casas, que van aos balcóns, por exemplo, no meu caso, o balcón creado dos meus avós, ver aí a farsa todos xuntos, é un momento emotivo da xente de Carril, que hai que ir ali para vivir. A danza
penso eu, a bailan os de Carril, aí, como se non baila ti, baila o teu pai, teu tío, tal. Sí. Pero a bailan para eles, non a bailan para os turistas, non a bailan para os Unha cousa da xente da vila, claro. A bailan para eles, aos de Carril. Pode haber pandemia e non hai festa, pero danza hai. Digoche porque os 2 anos de pandemia estuven tocando ali para pouquísima xente, que solamente eran 4 danzantes, non hubo festa, pero bailou a danza dentro da iglesia. Os 2 anos esos, entendes? O sea, non hai festa, pero danza hai. E preguntaba tamén... É para os de Carril, a bailan os de Carril para os de Carril, non para os de fora. Que veñen de fora, moi ben. Xente que bailou, xente maior, colle aos netos, os viste de danzantes, xa así pequeniños, entendes? Claro, preguntaba un poquinho por esa liña, porque claro, hai moitas veces que vemos moitísimas tradicións moi interesantes, tanto en vilas mariñeiras como de interior, que se conservan, que se siguen a celebrar, pero que van perdendo, non, apoio da veciñanza, que van perdendo implicación e participantes. Neste caso, podemos dicir que goza de excelente saúde, non? Sí. E un último apunte, porque xunto cos cadanza van os carrilexos máis antigos que son os gigantes e cabezudos. Certo. Sí. Esos salen ás 10, 11 da mañán, o día da festa, e xa ves ali, do sitio que salen da plaza, non? Frente á lonxa, e xa ves ali aos pais, aos avós, todos cos fillos ou cos netos, esperando a que salgan os gigantes, os 6 gigantes que hai. E van todo o recorrido, cos gaiteros e cos gigantes, os abuelos cos nenos detrás, e os gigantes meténdose cos nenos, facendo carreiras. Eso é a esencia. Vemos, polo tanto, non eses nenos pequeniños, ben pequerrechos, que están aí totalmente implicados na festa. Os avós e os pais xa levan os nenos. Iso é moi importante. A correr detrás dos porque gigantes eles toda a mañá. de pequenos xa foran. Nos de pequenos estábamos ali, ou tocando, cos cabezudos, ou... Creo que todo o mundo en Carril sabe como é a melodía, anda que non a bailara nunca, sabe como é o baile, sabe como é a melodía, porque xa teñen aí. E xa é o ADN, que digo sempre. Eu creo que hai cousas que se quedan no ADN dos carrilexos, e esta é unha. Bueno, antes de facer esa exhibición, podemos dicir, esa farsa do Carril polo Día do Santiago, hai tamén unha parte previa de ensaios no que tamén os participantes, a veciñanza implicada, tamén ten que aprender, non, a facelo correctamente. Como é todo ese proceso de ensaio? Como se lles ensina, por exemplo, os nenos, que falábamos agora da rapazada, non? Como se lles vai ensinando todo isto? Eso mellor é que ten que dicirche o director actual, que Goyo, que viñeron ademais á presentación, eles son os que organizan os ensaios, organizan a xente que vai, nós aí xa non podemos... E aquí, desde logo, temos que dar gracias a Goyo e a José Manuel Longa, que mantuvo moitísimos anos a danza, xa seu pai e seu avó, Ventura, non? E logo tamén a Bóveda, a Manolo Bóveda, que é o que se encarga... O guardián dos cabezudos. O guardián dos cabezudos, que se encarga de restaurarlos todo o ano. O pai xa fixo varios cabezudos e o abuelo fixo en 1800 e pico, que vive ainda Manuel Bóveda, xa fixera os máis antigos, que a Papamoscas e a Negrita en 1800 e pico. O sea, fíjate se é tradición, que se sigue mantendo nas mesmas familias a continuidade, tanto da danza como dos cabezudos. E os mesmos cabezudos, ademais, que en moitos sitios se reconstruen ou non se conservan, etc. Entón, é algo que está vixente. Bueno, estamos a falar desta farsa do Carril, 160 páxinas, se non me equivoco, 160 páxinas, que aí ten Cristian nas súas mans. Unha tirada, a primeira tirada, 1000 exemplares. Sí, temos que agradecerle ao Concello de Villagarcía claro que foi o que a implicación que tuvo Sí, todo equipo de prensa, maquetación, Sonia, todo equipo de Sonia, cultura. A Mano Villaronga, portáronse de maravilla, tanto no que foi a edición, a maquetación, o pagar isto. Porque este, por exemplo, témolo aquí en tapa blanda, pero tamén se fixa. Hai algunha edición coleccionista, creo, por aí, de tapa dura. Portouse o Concello
maravillosamente. Sí, a verdade é que sí. Con tan son 1000 exemplares e con tantos carrilexos e tamén por extensión Vila Garciáns que se queren facer cunha copia, supoño que xa desapareceron, non? Claro. Mira, nos chamanos moitas librerías que queren ter o libro, pero decimos, mira, que non temos, porque creo que xa se repartiron casi todos. Eu creo que hai que facer unha segunda edición xa. Temos que empezar, non, a pensar nesa segunda edición, non? Creo que vai a haber unha edición, igual estou metendo a zoca, pero creo que vai a haber unha edición digital para descargar próximamente. Bueno, que tamén é importante, non? Que chegue a todo o mundo, non? Vai a haber unha, claro, para que sea unha obra de divulgación científica sen ánimo de lucro, o sea, ten que estar en todos lados. Entón, eu penso que vais a preparar unha edición digital con algunha ampliación, se non me equivoco. Bueno, pois aí quedamos con esa farsa do carril, esa publicación que recolle a historia desta danza de espadas nesta localidade de Carril. Temos aquí a Cristian Silva e non quería rematar eu a entrevista sen falar un pouquiño tamén moi brevemente con el sobre o seu momento como músico, o seu momento actual. Vostedes coñéceno de sobra, así que eu, Cristian, quería preguntarche un pouquiño pois que tal está indo pois este ano, este momento, en que momento estás e en que proxecto andas tamén metido? Ben, pois levamos co 2 libros, estive publicando material didáctico para gaita, porque estou máis centrado na docencia, pero é certo que eu gravei un disco antes da pandemia, non o publiquei, entón agora seguramente, gravei un disco, sacara 2 singles, e logo agora gravei outro EP, ou máis pequena duración, con zanfona eléctrica, entón a idea é para outono ou decembro, xa verei, como eu edito todo e non hai outras axudas, publicarei todo agora xunto, supoño que o disco completo e un pequeno EP con zanfona eléctrica. De concertos non tive moito, tampouco busquei moito, pero a gaita tampouco está moi de moda, ahora os gaiteiros, ahora hai outro tipo de modas. Non estarás de moda ti. Non hai moitas modas. Ahora en setembro teño algún bolo a dúo con Xosé Piñeiro, faremos así, creo que 3 datas, nada máis, e logo con vistas a decembro, en caso de que saian xa os discos, xa vos irei contando, pero esperemos presentarlo. A mí gustame levar moitos músicos, entón o programa actual non demanda iso, pero bueno, intentaremos seguir así. Bueno, pues quedamos pendentes desas noticias de Cristian Silva e por outubro de cara a finais deste ano 2023 imos xa rematar este verán desta semana e imolo facer precisamente pois con música de Cristian Silva, cun dos seus grandes éxitos que de seguro tamén vostedes lembran, ese Lobo Estepario, así que imos poñer o punto final ao programa de hoxe con esa canción, pero antes teño aquí estas dúas copas que son para vos, que están aí mirando para vos. Esta copa de Martín Kodax para Cristian, a outra, aí está Carlos. Moitísimas grazas por vir ao programa. Gracias a vos polo convite. E longa vida a farsa do carril. Brazo
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo.